unha tristura. Oites! Malvina! Oite, veunos Dios a ver con esta cacharrada toda industrial. Veunos Dios a ver, porque o precio que está ahora mismo a luz, aquí chejas, botas unha moneda, lavado feito. Menudo inventazo este. Bueno, de inventazo nada, Ui! Home, eso é o que fixemos nós toda a vida cando íbamos ao lavadoiro. Ou non te acordas? Ai, é verdade, Dios mío, cando íbamos lavar ao lavadero. Oi, lavar non lavábamos, pero pasábamoslo facíamos un traxe a todos os da aldea, Sí, Ai, Dios mío. Aquilo era un sálvame de bruxo. Ai, Dios mío. Pena que hoxe non haxa de can falar aquí. Unha rata, Ya. Hola. Buenas tardes. Boas. Cal está libre? Pois o mellor a que non dá voltas. Mira aí. Mira, chaval, é a primeira vez que non ves por aquí, non? Fálalle gallego que entende igual. Que estás a falar, Balbi? Bueno, que é a primeira vez que te vemos nós aquí. Sí, é a primeira vez que veño. Xa. Claro. Separado. Non. Estudante de historia de primeiro ano. Separado de mamá. Bueno, a ver, é a primeira vez que veño á lavandería, pero non é a primeira vez que lavo a roupa, vale? Ai, claro. O que te dis, Maruxa? Separado de mamá. Balbina, la noche promete. A ver. Ajá. Que? Vas mezclar a roupa clara co oscura. Bueno, é que eu non fago distinción por razas. Por? A ver, Que tonto. a ver, se a camisa é blanca, non? E a te gusta, che, que a camisa siga sendo branca, porque che gusta que sea branca. Bueno, pero, a ver, Balbina, tampouco te metas. Si él na súa casa facía así, a ti gustan así, métase pa dentro. Ou quere a negra tamén. Ou quere a negra. A ver, eu sempre fixen así na miña casa, pero como é a primeira vez que veño á lavandería, pois mellor non. Bueno, como vexe a ti, eu xa vai no teu gusto. Cada un. Ese pantalón vai a meter así. Que lle pasa? Dalle a volta, dalle a volta. Así non, home, o sea, do revés, que lle des ao revés. Pero, señora, que sentido ten iso se a roña está por fora? Ai, bueno, eso depende. Eso depende. Como que depende? De que depende? Ai, pois depende. Depende de se te duchas todos os días ou non. Ou non. Bo, Deixa estar que ahora a xuventud anda así cos pantalóns rachados e así como medio, sei, como se di, raxeados. Andan con eles raxeados, Dios mío, parece que porco, de verdad. bueno, a min este custome unha pasta, Pois se tuvera ese cacho, costaría che máis. Que pasa? Que pasa agora? A ver, Ti que tes unha sobrinha de 6 anos ou colouso chalo aí? non, esta é miña. É tu... É onde a poso. No corpo. Ai, Dios Onde mío, canto mal fixo mujeres, hombres e viceversa. Bo, Raquítico. Ai, Dios mío, Dios. Oíste, Balbina, a ti non se che fai raro que non metera ningún calzoncillo. Ai, non me ten ningún caso. Non meteu ningún. Oíste, chaval, non meteste ningún calzoncillo.
a xente da miña xeración pasa deses instrumentos opresores do capitalismo. Que dixo? Que dixo? Que se droga. Bueno, xa está, vale, xa está. E agora esta parte, xa así perfectamente, porque a fixen 1000 veces na casa, saben? Ah, moi ben. A temperatura? Ah, pois a temperatura está ben, pero por se acaso sair abríguense que xa teñen unha edad. A temperatura do lavado, do lavado. Buah, pois está claro, a tope. Non, un chisquiño menos. Un chisquiño menos, entón. Bueno, pois no mínimo como fixen sempre na casa, sempre o fago así na casa, vale, señora? Aí está. O Que lle parece? deterxente. Ai, merda. Ah, trouxen bicarbonato. Vale, Chihuahua, que che vai lavar eso. Bótalle, pá. Mais? Bótalle máis, é lo que queres, que che sala a roupa igual que metestes. Bótalle. Mais aínda? Sí, aló. Pero vai medio bote. Arre carallo, eres amarrado. Non lle escatimes aí o bicarbonato. Ala. Xa está, E acabou a festa, xa está todo feito, xa estaría todo feito. Bravo. Espectacular. Sí, señor. Qué bien. Qué pena que sea secadora. Como? Seguro que estades vendo por as cidades, agora hai moitas lavanderías deste tipo, pero non só vai lavar a roupa a xente a estas lavanderías industriales. Móveselles moito o barco, señores. Ya estamos algo mareadas. Digo que a xente non só vai a estas lavanderías industriales lavar a roupa, ahora a chavalada, sí, a chavalada, dalle por quedar nas lavanderías para ir ali co WhatsApp, co Instagram, a facerse fotos, a fumar os pitillitos de la risa, a tomar algo, sí, a chavalada nas lavanderías. Hai máis marcha en algunha lavandería que en algún pub de Santa Comba. Cuidado que poden pasar cousas como a esta. Mira. Estas son las señoras que se metieron conmigo antes, Venga, chavales, veniros aquí a la lavandería, que está toda la fiesta aquí, bro. Venga, Mira, venga. veño cos colegas, agora non estades tan subiditas, Eso. Ala. Pecha da caixa dos muñecos que se están escapando todos os Playmobil. Venga, hombre. Venga, esto es nuestro desde hace ya mucho tiempo, así que venga, boomers, out. ¿Qué nos dice? ¿Qué nos dice? La madre que me parió. Boomer fora, Así que veña, póñanse fora xa de aquí. Eso. Que boomer, mira, vos sabedes quen inventou as festas en sitios insólitos? Nos lavadoiros, nos alpendres, nos palleiros. Ay, qué gloria es. Maruxa máis eu. Pero no. ¿Vos de verdad pensades que nos vimos aquí? Hay que a lavar? actualizarse. Silencio, que está falando unha señora. Unha boomer. Boomerang. ¿Vos de verdad pensades que nos vimos aquí lavar la ropa? Evidentemente. Porque nos vimos aquí de botellón. Vostedes. Rapaciños, si queredes esta lavandería y de ter que pelear por ela. ¡Alto! Sitio. Dalle. Solo contigo quiero